máis pillo que o meu pai. Meu pai tiña un defecto, que era demasiado honrado. Entón, meu tío cortaba, facía unha picaresca, que non era, facía as lenteiras de facer a manteca, meu padre facía as cuarteadas, e meu tío facía as rebolas. Que quere dicir cuarteado e rebola? Porque non ten a palabra. Cuarteado é que, por facer unha peza entornada, cuarteada é que coñer un arco ancho e cortala ao medio ou en cuartos e eliminarlle o corazón. Porque a madeira é moito mellor, e para focas igual. Entón, meu tío compraba os vidueiros delgados, porque xa non os tiña que fender, facía a lateira xa co redondo do pau, pero levaba o corazón. E cal era a ventaxe sobre meu pai? Que meu tío vendía máis que meu pai. Porque as que vendía meu tío, acabábanse máis pronto. E as que vendía meu pai, cobraban máis, pero cuidaban máis do tío. Entón, mirad a importancia que ten a época que se corta a madeira. Parece increíble o, según a zona de Galicia, onde se utilizaba, por exemplo, na parte de Asturias, a Fonsagrada, ali chamanlle cachos, porque utilizanos cando fan o viño, metenos na cuba de fermentación e salen así. E despois utilizanas para trasvases, trasiegos, e para as cenas e para beber o viño. Beben todos polo mismo cacho. Aquí chamábamos esas escodillas, porque tamén se utilizaban para o viño. Pero aquí, se me recorda ainda sendo pequeno, a famosa cunca, o calde, a cuchara, esta é unha cuchara original. Esta ten ao mellor uns 70, 80 anos que facía na zona de, da capela, aí para baixo da capela. Había unha zona que había unhas cuchareiras, les chamaban, para as feiras, e metían o buxo en agua fervendo con cal. Cocíanas, e pois facían as cucharas. Que eu teño documentos de 1700 e pico, donde se fala, nas herencias, que había que repartir as cucharas de buxo. Das propias herencias repartían, porque había que botar mal do que había. En 1700 e pico, na safona de Galicia, onde somos nosotros, os lugares, o que dicíamos antes, ou eran dos feudales ou do clero, de cofradías eclesiásticas. Entón, cando morrían os patrucios ou os patrones, nas herencias, tiñan que deixar todo moi aclarado, consta nos documentos. Pero é curiosa unha cousa. Tiñan que facer normalmente almonedas ou subastas entre os veciños para poder costear os enterros. Porque a xente ler e escribir moi poucos. Pero o clero aproveitábase, non teño nada contra o clero, pero falo que dicen os documentos. E curiosamente teño un documento onde me dice a valoración que fan para facer o reparto de bienes, a valoración que fan dos terrenos que teñen, tantos ferrados a centeno, tantos a castañuelas, castañuelas, que non había pataca, usaba esa castaña, e o ganado, unha yegua, que era normal que nas casas houbera ganado, cabalo sobre todo, para andar polas feiras por aí, costaba 60 reais de vellón, ou se valorábase en 60 reais. E o documento é moi curioso porque explica moito como vivían. E falame de que, cando fan a almoneda, ou subasta entre os veciños, uns pantalóns viexos, un mandil de buril, unhas polainas, unha gorra, unha camisa, e subastan entre os veciños, aparece o bisabuelo de Roberto Toxeiro nesa subasta, que compra unha camisa. Estou falando de 1700 e pico, casi 1800. E cando chega para pagar o enterro, paran de subastar, porque fan falta para o resto da familia as pertenencias que hai. Pero é curioso que o teniente cura, normalmente iban 12 curas ao enterro, ali era frecuente, 12 curas ao enterro era frecuente. E se tiñan cartos iban máis. Pero o teniente cura cobraba tanto como os 11 curas, e os 12 cobraban o equivalente a 3 cabezas de ganado da época, a 3 yeguas, 120 reais. E na subasta, no reparto das herencias aparecen moitos documentos, as famosas culleres. Tamén as repartían, se había 6 ou 7 repartían na herencia. Mira ti como tiñan que vivir. Entonces, por iso utilizaban os medios que tiñan ao seu alcance para subsistir. Ou ben para utilizar nas casas ou para andar nos mercados e nas feiras vendendo. Isto é un pouco a historia de Galicia, porque estes oficios que vimos aí, como vistedes,
hai máis de un, máis de dos, máis de tres, e non están todos aí, pois todo iso tende a desaparecer, porque agora non se utiliza. O desarrollo industrial foi tan abismal, en a nosa generación houve tanto avance, eu non sei, se é bom ou mal, eu vivía máis a gusto no campo, e vivir a vida, que non ter que desarrollar nunha industria, estar seguido competindo cos chinos, cos indios, con tal, porque é o mercado que nos leva a eso. Entón, eu, para non perder, ainda que me desarrollei industrialmente, pois eu sou xente traballando industrialmente, para a construcción e para todo derivado da madeira, isto sigo conservando porque son as raíces. E repito, hai moita xente, estes 4 compañeros que veñen aquí de paseo, porque lles deron o café, que son torreiros tamén, pero non son de nacimento, son de afición, realmente, vos, non é por chufalo que está aí, non vou falar mal deles. Pero, repito, vivir dun oficio artesanal como antaño, eu vexo difícil. O meu caso é unha excepción, porque, eu repito, sou un dos poucos profesionales de que quedo por aí de vivir da profesión deso. O xa, a maior parte dos que tornean, pois, complementan con outras cousas. Antes facían tamén, pero había os que realmente se dedicaban ao tornado completamente. Meu pai votaba todo o día, toda a noite, torneando. Cando había unha feira ao mercado, cortaba millóns, se era no inverno, cortaba a madeira. Claro, a madeira verde non se debe facer a peza porque para utilizala despois distorsionase, torce, fende ou manchas. Pero ele tiña, na casa do meu padre, como eran tantos hermanos, pues, tiña o muiño no propio lugar e tiña a intuición do que son hoxe os secadeiros industriales da madeira. Hoxe nas grandes serras entra a madeira por un túnel de secado, a semana sale polo outro lado, xa sale para a construcción, en 15 días xa está feito un mueble ou que seña. Antes non era así. Entón, meu padre que facía? A propia viruta das pezas que torneaba, cortaba o arbo, despiazaba, torneaba, e a propia viruta que sale toda verde, todo escavado das pezas, o metía nun cabano pequeno, con un techo de lousa para que respirara, poñía unhas varas en aire, entonces as pezas a medio tornear, pois xa torneadas de todo, antes apenas se usaba a lixa, porque non había tampouco así. E que, como pulían as pezas? Un cristal, rompía un cristal, e no propio torno raspillaban. Cando o cristal xa non raspillaba, volvían a romper e seguían raspillando. Entón, puñía as pezas a unha altura determinada e facía un lume que a viruta verde. E cerraba, e só respiraba por o techo. Entón, a viruta verde arde lentamente. Entón, para arder lentamente, como ten humedad, esa humedad, se a madeira verde lle damos calor excesiva, fende toda. Pero se lle damos a calor progresivamente lenta, con humedad, e lle vamos eliminando a humedad, vai eliminando a propia madeira con os seus poros, a humedad que ten dentro. Pois, ao día seguinte, tiña a peza seca, e amarilla como se fora de luxo, que se puñía co fume deste color. Esta non está fumada, está con aceite liñado. Pero, levabas para a feira de liñar moito mellor que outros, porque presentaba mellores pezas. O fume, de tú, igual que a carne, o fume non cura a carne, pero si dá unha textura e unha característica gallega, que o sabor é algo de conservación, que cura a carne ao aire seco. O que pasa que, como se demora a carne? Eu nunca lhe perguntei, é boa pregunta, agora lhe agora perguntar, se sabia contestar. Porque é, non sei, parece difícil a veces... Eu provei, lo fixe na... Acesos que hoxe sí que están estudiados, non? E se dicías que non sacadeiros automáticos e tal. Se, por exemplo, a viruta, se cuñaba a temperatura e planteaba a ardía, botaba ya o bruxo. Porque así conservaba ese vapor, que é o que secaba a peza. A medida que iba perdendo vapor, a peza tamén non iba perdendo. Depois, cando xa só era calor, o lume xa estaba consumido, pero a peza acababa de secar. E quedaba perfecta. Se a peza estaba rematada ben feita, quedaba con un color atañito, con un bonito buxo. Quedaba así, un color así, parecido. E non os queixos de San Simón. Sí, de feito, os queixos de San Simón deron aos curados. Se cumpriu primeiro, final. O queixo de San Simón. Son curados con un vidueira. Non sei todas, o poder polos queixos está... Todas, pois é moi artificial todo, pero bueno, basándose nos conhecimentos dos vellos que estaban,
xa cocido de facer sempre o mismo, porque xa estaba perfeccionado, os queixos de Galicia non tiñan nada que envidiar por calquera queixo francés, non sei. Non lle dan ese marte, Pero aquí temos produtos bons. O que pasa é que Galicia, o que falaba antes aquí con me preguntou, ou bueno, como falei eu, aquí temos madeira por todos lados. Temos un país que dá de todo. Pero, sin embargo, que a aproveita? Esta é madeira de eucalipto. Dá-se como mala erva. Non se dá importancia porque vai para as papeleras. Puxeron moi bon prezo para que a xente plantara madeira de eucalipto. As papeleras pagaban moito. Así que tiveron plantado os montes, dixeron, xa o prezo e poñemos nos outros. E así está Galicia. Os ríos van tapados, xa con os eucaliptos, sobre toda a parte de Cerdido, Cureito, toda esa zona, todos tapados. Os lugares xa non se ven. Os ríos xa desaparecen, as troitas, hasta as troitas desaparecen, porque a folla do carballo e outros elementos na beira dos ríos caen, pudren e crean vida. Os ríos crecían, as troitas medraban con esa vida. Hoxe os eucaliptos destruían. Pero bueno, ese é outro tema. É unha riqueza. A única empresa que hai, quizás en España, que investigou para conseguir traballar a madeira de eucalipto, facer estes laminados, que isto é todo laminado. E a nosotros torneiros, pois, empezamos a encargar a esta xente e traíamos a madeira xa preparada para que era traballo industrial. Non? Elaborábamos, mecanizábamos, e xa un resultado perfecto, porque saben traballar, estudiar todo o procedimiento para que a madeira non sufrira, tal. Bueno, escollen a todo iso. Pero, os nosos políticos, o que queren é cargos públicos, e poñer o cazo o máis largo posible, a ver que non pon máis largo. Conservar o que temos é todo pantomina, porque pues viñeron os alemanes que dixeron esta empresa, todo o que fai gantes para nosotros. Esa é a diferencia que temos dos alemanes, que están un pouco máis adiantados que nos outros, e aquí non aproveitamos a riqueza que temos, deixámola ir. Pois aquí temos, claro, unha política forestal que é o que hai, non hai outra cosa. Por exemplo, as madeiras nobles, que, bueno, que non se dan aquí, como poida ser o ébano ou o peracán, son madeiras que, bueno, non se dan estas cosas, pero, por exemplo, o nogal, que é a nogueira, temos varias especies, que é o nogal común, que é blanco como o vidueiro, e para muebles tal cual é bonito, é nogal tal, pero hai o que lle chaman, ou se chama nogal negro, que xa ten outra calidade, pero despois hai nogal negro americano, que hoxe no mercado ten un precio aproximadamente de 700 ou 800 mil pesetas das antiguas pesetas, metro cúbico seco, e sin embargo dase aquí como eucalipto, que eu plantei non e fixen as pezas. Pero aquí, a política forestal non existe. Entón, cada un tira polo seu lado. Non hai a unión que teñen outros países para riquezas que teñen no país. Aquí. E así se nos ve agora o plumeiro, que a crisis que temos solamente estamos nun billón, creo que, de euros de deuda. E temos que pagar os intereses. As empresas que valen algo, véndense para fora, Endesa, a central térmica que temos nas Pontes, que a chiminé máis grande de Europa, 364 metros de alto, con unha producción enorme de electricidade, pois é do Vaticano. É máis Italia. Compraron todo, explotaron o carbón ali, e agora era unha empresa pública. E agora así se nos ve o plumeiro, porque detrás de Grecia e Portugal, vamos nosotros, xa estamos pegados. Pero bueno, non vimos falar aquí do político. Calquera pregunta que queirades facer sobre o tornado das madeiras ou das madeiras, aí tenes 4 perros. Ou, bueno, preguntad o que queirades. Podría facer unha pregunta. Entón, influye máis ou menos tamén para cortar a madeira? Igual que... Perdón. Influye máis lunas? Sí. Como para cortar o pelo. Igual. No couce da luna é cando se debe cortar a madeira. Pero nas lunas determinadas, según o tipo de madeira, en general son casi todas, pero hai algunhas máis que outras. A partir da luna de agosto hasta a luna de diciembre, se é no centro, podes esperar hasta xaneiro, pero se é na costa xa moito antes, porque aflora moito antes. O clima... Claro, o clima é todo. A madeira cando ten necesidade de abrochar, xa está a sala de circulación, xa non convén cortarla. É como unha vena cando a cortas, se ten circulación sangra,
E con plantar tamén influye? A hora de plantar é distinto con as unhas ou outras? O plantala, dicen na poda, é plantar, pero esa propia naturaleza dice cando debe ser, porque tú, cando se plantan as patacas no campo, uns plantanas antes, outros despois, unha leva saxeada, outra non. Sin embargo, as patacas que quedan na terra do ano anterior, que quedaron por olvido que seña, cando afloran, por algo é, porque a naturaleza dice cando ten que salir. Pero o cortar a madeira, desde logo, é imprescindible. Cortala en boa época, cando é pa unha peza, pa un mueble ou pa unha utilidade concreta.